A conselleira do Medio Rural, María José Gómez, puxo hoxe en valor o traballo da Xunta en colaboración co sector a prol das razas autóctonas gandeiras de Galicia. Fixo nunha visita ao Pazo de Fontefiz, en Coles, no que se localiza o Centro de Recursos Zooxenéticos, e no día no que precisamente se publica no DOGA a primeira convocatoria de subvencións específicas destinadas á recría de razas autóctonas de gando, bovino e ovino cabrún ameazadas. Vamos a sacar esta liña de axudas dotada con 350.000 euros para vacún e 40.000 euros para cabra e ovella. Creo que ovella tamén, digo ben, verdad? Ovella, ata 15.000 euros de máximo por explotación. Para que animales vai dirixida? Pois en vacuno para eses animales de 12 a 24 meses. É dicir, para que as novillas cheguen a parir nas explotacións, esas primeirizas que se incorporen ao rebaño, e tamén pois para poder ter, como ben dicía, castores e machos e podelos rotar entre as distintas ganaderías. Salientou o tempo que estas instalacións do Pazo de Fontefiz, que levan dende case 4 décadas en activo, desempeñan un papel clave na conservación e investigación. Son nos últimos anos o centro contribuiu á entrega de máis de 1.750 bovinos ás ganderías colaboradoras e tamén á distribución de sementais e reproductoras de ovella e cabra galega. Grazas a esta labor, sinalou, Galicia conta actualmente cun censo de máis de 75.500 animais bovinos e doutras especies autóctonas en conservación.